Parece que fuimos o consunto da clase traballadora. Por eso nos dicen, onte decía o ministro, o señor Montoro, non hai máis remedio que facelo, non hai máis remedio que o paguemos todos. Non o pagamos todos, é falso. Non o pagamos todos. O pagamos única e exclusivamente unha parte da ciudadanía. A parte que depende de un traballo. A parte que en este momento está en unha situación fodida porque está parada. E eso temos que irnos a Galiza, donde xa temos 275.000 parados na actualidade. Donde algunha responsabilidade terá o señor Feijó, que se presenta de novo ás eleccións o día 21. Terá algunha responsabilidade. Galiza sumou 160.000 parados e paradas máis. Un 21% de paro de poboación activa. Porque foi directamente a cargarse os sectores, o tecido productivo do noso país, os máis importantes, a leite, o naval. Se cargan ahora tamén a única caixa que tiñamos, cando nos entendíamos que para sair desta crisis necesitábamos unha entidade pública, por eso pedíamos un banco público e galego. Non, posiblemente eso desaparezca despois do día 21, porque ahora o único que nos están facendo é enganando. Nos enganaron onte cos orzamentos, ocultando o a verdade do que vai a pasar cas pensións, a verdade de seguir facendo recortes en gasto público e que afectan moi directamente a servicios básicos, pero que afectan a sanidade, que afectan a educación. Son servicios básicos para a poboación. O recente anuncio por parte do Goberno do Partido Popular de reforma da actual Lei Orgánica de Saúde Sexual e Reproductiva e da interrupción voluntaria do embarazo supón un claro retroceso no recoñecemento dos dereitos sexuais e reproductivos das mulleres. Por iso afirmamos que as mulleres temos dereito a decidir sobre a nosa sexualidade, sobre os nosos corpos e sobre a nosa maternidade. Aborto libre e gratuito. Aborto libre e gratuito. E minten porque hoxe nos desayunamos todos ca noticia do que nos sabíamos dicindo, que era falso o contrato con Pemex para a realización dos dous barcos hoteis que se iban a facer en Barreras, en Ferrol, en Navantia. Mentira, mentira do Partido Popular, mentira do señor Feijó. Non se pode xogar, non se pode xogar ca xente que en este momento está máis necesitada. Non se pode xogar cos sentimentos da ciudadanía. Non se pode xogar só polo feito de querer gañar unhas eleccións. Non se pode mentir e non podemos ter na Galiza un presidente mentiroso. E contra eso, a CIGA, coño, daremos contestación sempre, sempre. Feijó, cacique, Galicia vai a pique. Feijó, cacique.